que realmente pues, hemos asistido al robo de la soberanía popular de este concilio de Silleda. La ciudadanía no quería esta moción y lo llevaron a cabo por una simple cuestión de intereses personales. E non baixan entón agora, eles están aí. Non queren ni baixar ni facer declaracións aos medios de comunicación. Eu a verdade que coa alcaldesa de Silleda o que ten que facer esa muller é contarlle por fin dunha vez por todos os cidadáns que o quere facer por este concilio que a todo momento non o dixo e non vai a facer todo. Pero iso che moi emocionada, non? Non pleno. Estás moi emocionada, non? Agora mesmo. Non, emocionada non. Estou un poquinho cansa simplemente, pero non, ni nerviosa ni emocionada. O único que de alguma maneira quisiera xa que isto rematara dunha vez, que dieran a cara, que baixaran e que nos explicaran a todos por que o fan. A ver se alguna vez conseguimos escoitarle a súa voz algo que non estea escrito nunca en un papel.